Pola noite veu máis xente. Botou un rosario Carmela de Lois, que vai a todos os velorios. Logo de cear, dixéronme que me deitase, pero non quixen. Prefería estar alí, entre aqueles veciños, cada vez máis, cada vez menos alleos. Collera medo, medo de ir só para o meu cuarto. A madriña tíñame dito que os mortos aparécense. Non puderon facer bo de min. Senteime nun recuncho, na beira do allar, e alí quedeime engruñado, tremendo como unha xostra. Pouco a pouco foron vindo case todos para a cociña. Primeiro comeron e beberon a embute, e alí se quedaron, sentados de arredor da artesa, con cóbado sobre a tampa. Había mozas e mozos que se beliscaban con disimulo. Alguén sacou unha baralla e comezaron a xogar, de a tres e catro parellas, a canta cousa hai. Cando se fartaron da xogueta, déuselles por contar contos. Ríanse a cachón. Eran os mesmos que babosaban e rezaban pola tarde. Eu non entendo as caras do mundo. Que se sosteña de ser grande. Tampouco entendín polo dereito algúns contos. E entre barullo e risadas fun adormecendo ata quedar como un palloco derriba do tallo. Soñei co padriño. Tiña unha alma pequerrecha e branca como unha folerpa, que lle saíu voando da boca. Eu tamén voaba e seguina. Cando a alma se detiña, detíñame eu. Primeiro no remate do hórreo, despois no salido, na horta, no curuto dun freixo, no castro. Voamos e voamos día e noite por entre as nubes e os avións, ata que, cataplás, desapareceu a folerpa. Eu perdín as ás e comecei a descender a chupe. Dende alá enriba vin a aldea ensumida, o río, que parecía un regueiriño, as leiras. Tiña por certo que me ia esfachicar, pero o chan arredábase, arredábase, ata que ouvin uns berros hirtos e doridos. Despertei alcoholizado. Estaba na miña cama. Alguén levárame no colo. Entraba o sol polas regañas do tabuleiro. Os berros eran da tía Carme e de mamai, que se despedían o corpo do padriño. Dende a xanela vía diante da porta unha chea de xente, veciños con roupa de garda que ían para o enterro. Tan, tan, ten. A campá da igrexa chamaba, sempre chama. Festa, incendio, morte. Como na véspera, quedeime a cavilar na soidade do meu cuarto. Pensei nos desacogos da xente, na teima da súa loita para xuntar diñeiro, mercar terras, pasar fame hoxe con mentes de fartarse mañá. E o mellor esa mañá non chega, ou sorpréndenos debaixo dos terróns, mantendo vermes. Na guerra dis que morren homes como moscas. Morren desfeitos pola metralla. Eso ponlle a calquera os pelos de espeta, e moitos non se decatan de que na aldea tamén caímos. Non se pelexa con soldados, pero loítase cos trafegos da vida e coas doenzas do corpo. Morremos loitando, non dunha asentada como na guerra, pero no adro hai de cote terra revolta. Cando nacen ervas ao pé dunha lápida, a peta do enterrador remexe noutra. Se puidese entender moitas cousas, ou falar tan sequera delas, contarlles aos demais as miñas cavilacións, pero xa o teño feito e rínseme, e a min dóeme. Dóeme que a xente ande polo mundo como andan as vacas e os burros, procurando somente o pesebre.